Durante os últimos anos, o Goberno da Xunta impulsou todo tipo de medidas que afondan no desmantelamento da sanidade pública. Están a provocar a descapitalización da sanidade pública, o recorte de un casi 13% do orzamento sanitario en Galicia entre o 2009 e o 2014, supuxo unha pérdida total de 460 millóns de euros. A eliminación de 2.094 postos de traballo sanitarios e o peche de 275 camas hospitalarias. Mentres, o 48,% do orzamento sanitario foi a parar ao sector privado. As listas de espera experimentaron un incremento sustancial, de forma que en 4 anos a espera cirúrxica media pasou de 71 días a 83 días. A Lei de Garantías é a expresión do fracaso das políticas sanitarias do PP. Intégrase nun mesmo nivel e nun mesmo sistema a sanidade pública e privada. Di o señor Feijóo que a prestación sanitaria recibirá nun centro privado tamén e pública, xa que as doentes non pagan a maiores por esta asistencia. De futuro, isto vai dificultar o desenvolvemento dos principios que deben presidir o sistema sanitario público. Unha vez máis, a cidadanía de Vigo e a cidadanía de todas as cidades e vilas de Galiza saliu á rúa convocada por súa sanidade pública para demandar outro modelo de sanidade pública, porque outro modelo de sanidade pública é posible. Temos que recuperar unha sanidade pública universal, gratuita e de calidade. E hoxe a cidadanía se está comezando a sufrir as consecuencias dos recortes e da privatización do Partido Popular. Por iso hoxe na manifestación de aquí de Vigo, por exemplo, estaban dun xeito importante representadas as persoas máis vulnerables, os enfermos crónicos, as persoas con problemas de mobilidade, a xente que máis necesita da sanidade, que está empezando a sufrir directamente as consecuencias da pérdida do modelo de sanidade pública que defendemos, que é o modelo de sanidade pública para todas e para todos en condicións de equidade. A privatización na área de Vigo é especialmente importante e xa tamén vemos as consecuencias en Vigo estes días de que supón poñer en máis dunha empresa privada a nosa saúde, o cuidado da nosa saúde. E temos o exemplo neste momento da empresa Povisa, onde o empresario Silveira, despois de asinar un concerto co Sergas, está despedindo a 13 traballadoras e traballadores e temos en este momento 4 persoas que están facendo unha folga de fame contra esa política de recortes tamén e de precarización das condicións de traballo tamén en Povisa, que é o modelo que vai a seguir o Sergas, ese é o modelo que vamos a padecer toda a cidadanía. É moi importante movilizarse, é moi importante participar activamente nas movilizacións en defensa da sanidade pública, porque só así conseguiremos manter unha sanidade pública universal, gratuita e de calidade.